Vilalba, son a secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego. Bueno, estamos aquí basicamente pola denegación masiva de planos de mellora que houve este ano e de axudas á mitigación do cambio climático. Na asamblea que acabamos de ter, pois vimos con claridade que había moitos expedientes de xente nova que se incorporaba, que tiñan pedido ao plan de mellora e a axuda tamén de mitigación, e ao mellor lles aprobaron a axuda de incorporación, pero igualmente está comprometida esta instalación porque non lles aproban pois as obras que necesitaban facer ou o proxecto que iba a facer, bueno, pois, un pouco o que estaba previsto, non? O que vimos tamén é que o montante orzamentado, no caso dos planes de mellora de 67 millóns de euros para 4 anos, se quitamos os 25 millóns de euros que invertiron este ano, pois quedanos un montante de 10 millóns de euros por ano, que, bueno, é claramente insuficiente para o número de solicitudes que quedan pendientes. Este ano, das 700 solicitudes feitas, quedaron sin aprobar casi 440 que cumplían as condicións, pero por ese sistema de puntos de priorización, se dividimos os 10 millóns de euros que quedarían por ano para as sucesivas convocatorias, pois é evidente que nos montantes medios deste ano, pois pouco máis darían que por 100 expedientes, non? Se falamos ademais deses montantes de granxas que reciben máis de 300.000 euros, non máis, pero 300.000 euros, pois este ano houve alrededor de 30 proxectos que cobraron eses 300.000 euros, estamos falando xa de 9 millóns de euros. Entón, ese 10 millóns de euros por ano que quedan para sucesivas convocatorias, está claro que se non se cambian as condicións e non se ponen importes adicionais, pois non chegan para todas as solicitudes pendentes, nin siquiera chegan para as pendientes e se comprometen nun número moi pequeno de granxas. Vimos que había un sistema de puntuación que é moi discriminatorio, por exemplo, hai puntos que as persoas que se incorporan en carne, por non haber organizacións de produtores nestes sectores, ou en apicultura, en horta, xa non poden acceder a determinadas puntuacións. Vimos que hai puntuacións que non entendemos, porque, por exemplo, un rapaz novo que se incorpore, que pida un plan de mellora, estean os dous pais, se incorpore aínda uns anos con a xeración anterior, pois non lle van dar os puntos por persoa xoven, porque se un de tres van considerar que non é maioritario nesa instalación. Entón, por un lado, os montantes non son suficientes e debería haber montantes superiores para cubrir axudas tan importantes como son as primas de incorporación e os planes de mellora. Temos que ter en conta que máis dun 70% dos titulares supera os 55 anos, que os expertos todos están a nos a dicir que deses 70% de granxas que nos próximos anos van cesar os seus titulares, pois probablemente non máis dun 5% teñan posibilidades de que haxa persoas que collan o relevo, e non pode ser que as persoas que collen o relevo non se lles axude aprobando programas tan importantes como son as primas de incorporación e os planes de mellora.